Un incendio voraz estragou unha carnicería en Ourense a tarde pasada, coincidindo coas treboadas. De feito, os veciños aseguran que escoitaron dous tronos moi fortes e acto seguido xa viron saír fume pola parte traseira do establecemento. Con todo, aínda non hai confirmación oficial de que esa fose a causa. O dono do establecemento fala de perdas enormes e de que vai botar tempo sen poder abrir de novo. Expandiuse tan rapidamente que en media hora nin bombeiros nin nada, o que se deu feito, porque hai moito, digamos, tanto motor como aceites, como bombas de vacío, e iso todo, e digamos que quedou, pois, colleu tanta combustión, tanto calor, que, digamos, pois, derreteu incluso a media instalación, baixou techos, queda mal dicilo, pero non se aproveita nada, nada, nin produto, nin máquinas. Outro incendio voraz esta noite pasada calcinou este alboio empregado como rocho e garaxe en Mugardos. Non houbo que lamentar danos persoais malia estar pegado á casa, pero os materiais son tamén cuantiosos. Boas tardes, estamos a luns 27 de abril, benvidos ao Galicia Noticias. A Policía Nacional investiga un acoitelamento no centro de Vilagarcía. Dous homes emprenderon unha pelexa en plena rúa ante a mirada atónita de varias persoas que estaban na zona. Nun momento dado, un dos implicados sacou un obxecto punzante e cravoulle o seu rival, causándolle feridas importantes no abdome. Unha ambulancia trasladou o ferido ao hospital. Esta mañá tamén comezou na Audiencia Provincial da Coruña o xuízo contra un gandeiro de Cerceda por intentar matar a tiros o seu socio. Sucedeu o 8 de setembro de 2024. A Fiscalía acúsao de ameazar a vítima por teléfono e despois acudir á explotación gandeira e dispararlle cunha pistola semiautomática. El asegura que só disparou ao aire. Enfróntase unha pena de 9 anos de cárcere. Estaba en shock, tirado, con el casco puesto, pero tenía una herida muy grande en la pierna izquierda a la altura del tobillo y perdía muchísima sangre. Fala deste motorista na foto minutos despois de bater contra unha furgoneta estacionada, caer ao chan e ir derrapando uns 50 metros polo asfalto. O home que acaban de escoitar é un veciño do barrio de Lavadores en Vigo que canda outro conseguiron frear a hemorraxia do ferido facéndolle un torniquete. E a Garda Civil detivo un condutor en Oleiros que protagonizou unha fuga temeraria polas rúas da localidade. O home circulaba baixo os efectos das drogas, esquivou un control rutineiro a gran velocidade e nesa manobra case leva por diante un axente. Tamén obrigou a varios peóns a apartarse para evitar ser atropelados. Finalmente perdeu o control do coche e bateu cun sinal. Foi nese momento cando o arrestaron. Estábamos na sala, a muller máis eu, e sentimos unhas sirenas. E salín á ventana da sala e vin o coche do fugitivo aquí, que bateu aí, que desnota aí no bordillo onde pegou. A mala Guardia Civil que xa non deixaron. Entón o paisano saleu do coche e xa se sentou aquí na acera. Calmados así para arriba. A verdad que si, o que eu viese dicir, pero aquí están facendo unha película, ou rodando unha película, o que están facendo. Unha discusión entre dous coñecidos en plena rúa en Vilagarcía rematou cun dos implicados acoitelado e outro no hospital con feridas na cabeza. A policía interveu, pero non se efectuaron detencións. Xoan Pereira. Sí, unha liorta que se produciu nesta rúa pouco despois das 7 da tarde deste domingo. Un dos implicados vive nun edificio próximo e o outro estaba na cafetería de enfrente. Ambos son coñecidos. En un momento dado, por causas que aínda se descoñecen, iniciaron unha discusión. Un deles sacou un coitelo ou unha navalla e picou no tórax e no abdome o outro. Pero este repúxose e respondeu con puñazos e patadas. Quen recibiu a coitelada fuxiu do lugar antes de que se presentara aquí a policía e o primeiro agresor foi trasladado ao hospital en ambulancia. A policía arquiva o caso porque ningún dos implicados presentou denuncia. Non quixeron contalo a cámara, pero as testemuñas que presenciaron a pelexa relataron con detalle que un dos implicados baixou da súa casa cunha arma branca, que podía ser unha navalla ou un coitelo pequeno. O outro home estaba sentado nese intre na terraza da cafetería, no outro lado da rúa, acompañado de familiares e amigos. A discusión subiu de ton e foi inevitable que chegaran as mans. Enleáronse na beira rúa en fronte do bar. O que tiña o coitelo cravoulle no tórax e no abdome o outro. Son visibles aínda restos de sangue nas baldosas.
Pero as feridas recibidas pola coitelada non o arredaron e respondeuse en pensalo cunha serie de puñadas e patadas ao seu agresor. Mesmo recibiron golpes tamén as persoas que acudiron a separalos. No bar, os clientes metéronse dentro e baixaron a persiana. A través das ventas seguiron o curso dos acontecementos. Axiña acudiron efectivos das policías local e da nacional, alertados polos presentes. O autor da coitelada tivo que ser trasladado ao hospital con mazaduras e feridas diversas, as máis graves na cabeza. Pola súa banda, o acoitelado fuxiu do lugar antes da chegada dos axentes. Os dous implicados teñen antecedentes policiais. Ningún deles presentou denuncia, así que a policía arquiva as dilixencias ata que a xustiza tome cartas no asunto. Na Coruña comezou un xuízo contra un gandeiro de Cerceda acusado de intentar matar a tiros o seu socio, co que ademais ten unha relación de parentesco. Na vista oral o procesado admitiu que disparou en 3 ocasións, pero sempre ao aire. Dixo que o que pretendía era darlle un susto. Vítima e acusado son socios dunha explotación gandeira de Xesteda en Cerceda desde hai 4 anos e, segundo declararon no xuízo, con anterioridade ao día de autos xa tiveran problemas, polo que a súa relación era mala. Agora, un deles está acusado de intentar matar a tiros o outro. Para que cogió la arma? Para darle un susto, porque siempre amenazas y todo, y claro, aguanto amenazas y estaba bebido y... Contou que ese 8 de setembro de 2024 coincidiron pola mañá na explotación, que el chegou 2 horas antes que a vítima, como soía pasar a co tío, e que contra 1 da tarde o socio pediulle que fixese un traballo, porén el marchou a xantar. Segundo relatou, foi a Ordes e ali estivo consumindo alcohol en 3 locais. Despois, regresou á granxa e realizou os 3 disparos, segundo manifestou, todos ao aire. Unha versión diferente á da vítima, que asegurou que en canto o viu na granxa xa traía a pistola en alto. Dixo tamén que non houbera discusión previa, pero que horas antes chamouno varias veces por teléfono. ¿Le dijo algo parecido, si lo recuerda usted, a que le iba a poner como un colador? Sí, pero no sé si fue por teléfono o fue después, eso no me acuerdo. No. Después sí, seguro. Después cuando dijo eso, disparó y yo me abrí. Agochouse detrás dun muro de formigón e mentres estaba ali, dixo, realizou polo menos outros 2 disparos máis. Daquela chamou o 112, media hora despois chegou a Garda Civil, que prendeu o agora investigado, que permanece en prisión provisional. Nos o que defendemos é que é unha diferencia importante que non houve intención de matar. Se eu chego aquí cunha pistola, lío me tiros ao aire, evidentemente é un delito porque non teño licencia de armas, estou asustando a quen está ao meu alrededor, pero non é esa intención de matar. É o que se defende por outra parte que non, que o meu cliente apuntou cara ao seu cliente e intentou acabar coa súa vida. Estamos falando, se non me trabuco, polas ameazas de 6 meses a 2 anos de prisión e pola tenencia ilícita de armas de 1 a 2 anos de prisión. A Fiscalía solicita unha pena de 9 anos de cadea. O xuízo retómase o mércores. E mañá celébrase na Audiencia Provincial da Coruña o primeiro dos xuízos para esclarecer a morte do mozo Joel Quispe na madrugada da noite boa de 2023. Sentarán no banco 2 mozos acusados de agredilo con anterioridade a que lle quitaran a vida. A familia de Joel pretendía que os 2 acusados de mañá se incluíran no xuízo polo crime, pero a Fiscalía rexeitou-no, de aí que sexan xulgados á parte mañá. Considera que non teñen nada que ver cos 3 mozos que serán xulgados a partir do 1 de xuño pola morte a coiteladas de Joel, un proceso que se celebrará con xurado popular. En Vigo comezaron hoxe as declaracións das testemuñas do caso das narcolanchas luso-españolas. Esta mañá estaban citados 3 axentes da Garda Civil, dos que fixeron os seguimentos e escoitas que comezaron nunha nave de Vigo. Un caso que se desinfla por momentos, segundo o criterio do abogado Manuel Carpintero, que leva a defensa da empresa de transportes do Porriño. Empezou tendo 50 investigados e quedou en 11, e cunha aprehensión moi cativa de sustancias, segundo a súa opinión. Non movía lanchas, movía cascos. O sea, son cascos. Non sabían a que se dedicaban? Evidentemente non. Son cascos que usa a policía, que usa salvamento marítimo, que usa todo o mundo, e os cascos non teñen velocidade, evidentemente. Empezaron en 50, hasta querían traer a media República Portuguesa e non puideron, porque en Portugal ni siquiera hai ese término de lanchas rápidas. Unha vehemencia de que, mira que investigamos, e non topamos nada. Empezaron dicindo que era un tema de saúde pública,
Desapareceu ahora a saúde pública e un bote de 200 gramos de marihuana de 2 adolescentes. Esta mañá prestaron declaración 3 axentes da Garda Civil dos que fixeron os seguimentos inicialmente á empresa de Cotogrande, onde se atoparon as lanchas sen motor e sen sondas nin flotadores. Algunhas delas detectáronse navegando polo estreito, segundo un dos axentes que declarou. 11 persoas sentan no banco dos acusados, un deles por videoconferencia. Máis dunha dúcia de empresas e localidades figuran na causa. Unha delas é a nave de Sevilla, un dos moitos lugares por onde pasaron as lanchas investigadas. Segundo a letrada Ana Reguera, o seu defendido tiña subarrendada. Defendido es Antonio Panadero. Vale, ¿y él de qué estaba acusado? Él está acusado de guardar en una nave que él tenía alquilada una de las embarcaciones, pero a su vez él había subarrendado esa nave y no tiene ninguna vinculación ni con ninguna de las embarcaciones ni con el resto de acusados. O xuízo prevese longo e complexo, aínda que inicialmente están previstas 6 sesións matinais ata o 18 de xuño na macrosala da Cidade da Xustiza de Vigo, diante da sección quinta da Audiencia Provincial. Son imaxes dun incendio registrado recentemente nuns soportais da Avenida de Oza, na Coruña. Houbo unha gran fumareda, aínda que o incendio se saldou sen danos persoais. Algúns comerciantes da zona denuncian que os incidentes nese punto son frecuentes pola presenza habitual, din, de persoas sen teito. De seguida coñecemos as súas reivindicacións aquí no Galicia Noticias. Imos primeiro a Ourense. Un incendio nunha carnicería deixou perdas moi cuantiosas para o propietario, que calcula que tardará meses en abrir de novo. O lume coincidiu coa treboada de onte á tardilla. Cristina. Pasadas as 7:30 da tarde, os veciños aseguran que sentiron 2 tronos moi grandes e casi inmediatamente despois comezou a sair fume por esta ventá que está na traseira da carnicería, aí onde teñen as salas de despezamento, moita maquinaria que ardeu por completo e tamén moita mercadoría, porque desde esta carnicería distribúenlle a outras de toda Galicia. Calculan que había aquí máis de 10.000 kilos de carne. 3.000 kilos de carne fresca, alrededor de 1.000 conxelada e uns 7.000 kilos envasados e listos para distribuir por carnicerías e restaurantes de toda Galicia. Esas son as perdas en mercadoría que deixou o incendio, as que se suma outro diñeiral en maquinaria. Un bombardeo vacío, hai 4 cámaras de vacía, hai 2 áreas industriales, hai 2 cámaras de congelación, hai 3 cámaras de fresco, hai unha sala de despiece, é dicir, o afectado é bastante, son 9 motores de frío, é dicir, para 9 instalacións. O lume iniciouse na tardiña do domingo, coincidindo coa treboada. O propietario, que estaba fora da cidade, recibiu a alerta da alarma polo móvil. Cando chegou, os bombeiros xa estaban actuando, pero non puideron salvar a maquinaria. A temperatura no interior superou os 200 graus. Unha parte do sin corriente, a outra funcionaba, vale? Despois, que pasa? Empezou, decir, según o foco de incendio dos bombeiros, estaba todo moi focalizado na parte izquierda. Pero agora a alarma empezou a fallar da parte dereita. Expandiuse tan rapidamente que en media hora nin bombeiros, nin nada, o que se deu feito, porque hai moito, digamos, tanto motor como aceites, como bombas de vacío, e iso todo, e digamos que quedou, pois, colleu tanta combustión, tanto calor, que, digamos, pois, derreteu incluso a media instalación, baixou o techo, e, bueno. Os veciños escoitaron 2 tronos grandes momentos antes de ver o fume. Tamén atribúen a treboada a caída desta árbore na traseira do edificio. Hai un árbol, está un árbol partido, non sabemos se foi dun trono ou foi de un rayo ou do que foi. Comentouse que houbera unha tormenta moi fuerte, un minuto que viñeran 2 tronos, que sentiran 2 tronos moi fuertes, é o que se comentou. Todos os veciños do inmoble foron desaloxados durante a extinción. Algúns sufriron danos considerables polo fume nas vivendas. Está todo chamoscao, o que é a parte do aluminio, e as persianas, e a parede a que vai sube de baixo, está todo chamoscao. O propietario da carnicería aventura que tardará meses en volver a abrir á vista dos danos que se produciron. Na Coruña pide axuda a veciñanza da Avenida de Oza. Din que teñen incidentes derivados da convivencia con persoas en fogar que se refuxian na zona. A última alarma saltou porque houbo 2 pequenos incendios en menos de 24 horas, Esther.
e aínda son visibles aquí os danos que deixou un deses lumes de cando ardeu unha caseta que dúas persoas levarían unhas semanas utilizando como infravivenda aquí, que foran construindo sobre todo con cartóns. O caso é que poucas horas despois e a poucos metros de aquí, tamén neste mesmo bloque de edificios, ardeu tamén un colchón na entrada dun garaxe que outras persoas utilizarían tamén como refuxo. A veciñanza pregúntase agora se eses lumes serían intencionados. A alarma deron aos veciños ao sentir o cheiro a fume. O que ardía era unha caseta feita con cartóns onde se refuxaban para dormir dúas persoas en situación de vulnerabilidade. Sí, empezaron, bueno, con uns cartóns, pero despois xa era digamos, unha casiña elaborada. Tipo campamento, tiñan como velos de cociña destos recuperados da calle, moitos cartóns, e aí pasaban o que a noite. Din que non xeraban problemas, máis alá da falta de limpeza na zona. E do susto que levaron co incendio. Foi a noitiña, pero por sorte creen que non había ninguén aquí. Iso si, o lume deixou algún dano na clínica que está no baixo. Pois os danos foron os do cristal, ora aquí o mural e os azulejos dai, en principio. Ora, cando veña o perito do seguro se nos dirá. Pero se te fijas, ainda está todo manchado. Olía a fume que era unha pasada. Aínda se descoñecen as posibles causas dese lume, pero o caso é que poucas horas despois saltou a alarma por outro. Foi nun dos accesos ao garaxe na praza interior da mesma urbanización. Y la puerta, como ves, no está cubierta y le meten la mano por el lado, lo abren, saltan. Es un problema que non tiene solución. Moita xente salta para ir a fumar ou pincharse, facer algo e logo volven a marchar. Creen que foi un colchón o que ardeu, tampouco se sabe como, así que algúns pensan se os dous sucesos estarán relacionados. O que nos contan algúns veciños que é o que pensan sobre todo eso que foi intencionado, porque claro, pode ser que eles fumando, que lles cae unha cabicha e prender a lume, pero é moi raro que en menos de 24 horas houba 2 incendios no mesmo sitio. É máis que sospeitoso, non? Outros desbotan esa posibilidade, pero en todo caso piden axuda para solucionar estas incidencias na veciñanza. Por ejemplo, los cartones y todo tipo de liso que se acumula, que pueden provocar un incendio, como pasó en este caso, no vuelve a ocurrir, ¿no? Hay malestar entre la vecindad por este tipo de incidencia. Las personas que viven en la calle tienen muchos problemas. Nosotros no se los podemos solucionar, pero alguien tiene que intervenir. A Garda Civil detivo en Perillo, no concello de Oleiros, un condutor que fuxiu deles ao ver un control. O home circulaba baixo os efectos das drogas, esquivounos a gran velocidade e no proceso case leva por diante un axente e varios peóns. Acabou batendo contra un sinal e foi aí cando lograron detelo. Estas pegadas son o único que queda do arresto. Era aquí onde estaba o sinal contra o que se esnafrou o detido. Celestino e Remedios vírono todo. Levan 40 anos en Perillo e non presenciaran nada igual. E sentimos unhas sirenas e pensamos que era unha ambulancia, pero co mesma sentimos un golpe como se chocaran os coches aquí e salín á ventana da sala e vin o coche do fugitivo aquí que bateu aí, que desnota aí no bordillo onde pegou a mala Guardia Civil. El veu así, eu non sei como non se veu, se vai meter aquí matas e o coche dele tamén o deixou estropeado, Os axentes procederan a perseguilo porque saltou o control que tiñan operativo na zona de Montrobe. Do acelerón que deu, un dos axentes tivo que dar un salto para evitar que o levase por diante. Despois dunha persecución a gran velocidade, todo acabou diante da casa de Celestino. O paisano saliu do coche e xa se sentou aquí na acera. Que as mãos así para arriba, en alto. Aí os posaron, meternos no coche. Despois de que meteron no coche, chegaron outros 4 ou 5 coches da Guardia Civil. O home deu positivo en consumo de drogas, no coche levaba sustancias estupefacientes, os axentes comisáronlle unha arma branca. Enfróntase a unha acusación por un delito por atentado contra os axentes da autoridade e tamén contra a seguridade viaria. Unha situación que viviron os veciños. Aquí están facendo unha película, rodando unha película que están facendo. E que tardarán en esquecer. E atención á seguinte historia, 2 veciños do barrio de Lavadores en Vigo conseguen frear a hemorraxia dun motorista facéndolle un torniquete. O piloto chocou contra unha furgoneta que estaba aparcada na zona e foi derrapando uns 50 metros polo asfalto.
Aínda son visibles as pegadas do accidente na calzada. Foi na subida ás Ánimas, á altura do número 4 en San Paio. Os veciños, alertados polo impacto, saíran para ver que pasaba. Y escuchamos un claxon muy fuerte y un golpe tremendo. En ese momento salimos, inmediatamente le dije a mi esposa llama al 112, así lo hizo, y yo ya fui corriendo a ver qué había sucedido. A motocicleta viña da avenida do aeroporto e chocou cunha furgoneta. Segundo as testemunhas, circulaba a gran velocidade, impactou coa roda e perdeu o control. Pasado una moto, había chocado contra una furgoneta que estaba aparcada y había venido patinando unos 50 metros hacia donde se encontraba. Y allí estaba tendido en el suelo y lo estaba atendiendo Nacho y enseguida me puse a ayudarle. Nacho e David deciden actuar, auxiliar o motorista sen agardar a chegada dos servizos sanitarios xa en camiño. Estaba conmocionado, estaba un poco en shock, seguramente estaba en shock, tirado con el casco puesto, pero tenía una herida muy grande en la pierna izquierda a la altura del tobillo y perdía muchísima sangre. O tempo é importante nestes casos, polo que o torniquete cren é a mellor opción. Estaba intentando sacarme el cordón del pantalón de deporte, pero vi que volvía Nacho y yo, Nacho, un cordel, un cinturón, y ya venía con una venda él preparada y enseguida apretamos fuerte, unos 10 o 20 centímetros más arriba de la herida y paramos un poco la hemorragia. Os veciños tentaron tranquilizar o motorista ata que chegaron as ambulancias e o trasladaron ao hospital. El casco se lo sacó, al igual que algunos anillos se lo sacó, como medio enfadado, medio, entiendo que en shock y afectado. Y de alguna forma se sacó el casco, él solo. Varios vecinos le decíamos no te lo saques, pero no había cómo frenarlo. Era un hombre de unos 40 años, corpulento, se movía con la pierna, igual se movía el torniquete, queríamos paralizarle la pierna, tranquilizarlo. Para David non era o primeiro torniquete na súa escola de artes marciais, da cursos de primeiros auxilios para saber enfrontarse a situacións como a que viviron en Lavadores. Estas que ven son imaxes dun accidente registrado en Cuntis. A condutora é unha moza de 20 anos, veciña de Caldas, que tivo que ser hospitalizada tralo sinistro. Perdeu o control e bateu contra unha árbore. Investígase se puido quedar dormida ao volante. O impacto foi tal que o vehículo perdeu parte do motor. Este outro accidente tan aparatoso aconteceu esta mañá no centro de Vigo, na rúa de Afonso XIII. Bateron dous coches e un acabou semicaído nun punto entre rúas tras romper a barreira de protección. Neste caso, foron peores as retencións que causou que os feridos que houbo, que non foron graves. Outro incendio producíase esta noite pasada en Mugardos, deixou tamén completamente desfeito un pendello anexo a unha vivenda. O lume deixou inservible o habitáculo usado como garaxe e os trebellos que había dentro. Pasaban das 9 da noite cando os efectivos do GES de Mugardos recibían unha chamada alertando dun grave incendio na parroquia de Franza. Ao lugar desprazáronse de inmediato os integrantes da quenda de garda para extinguir as lapas orixinadas nun pendello anexo á vivenda. Sobre as 9:25 aproximadamente entrou nos aviso. En principio decíanos un garaxe aledaño a unha vivenda que ardía un vehículo dentro do garaxe. Cando chegamos o vehículo estaba fora. Había bastantes veciños por ali, así que había un garaxe aledaño a unha vivenda que ardeu por completo. Nos cando chegamos o único que fixemos foi extinguir as llamas e comprobar que o fume non se estendera pola vivenda, que non houvese persoas afectadas, que non era o caso, só danos materiais. O garaxe quedou totalmente calcinado e todo o que gardaba no seu interior reducido a cascallos. O que había dentro, que había material de diversa índole do que pode haber en calquer garaxe, e o tellado, que era de uralita, tamén colapsou, algunha viga de madeira quedou con brasa, entón deixamos precintado e o garaxe quedou totalmente inservible. Nosotros cuando vinimos ya estaba, o sea, prácticamente el fuego estaba, pero el coche estaba quitado y había gente ayudando, ¿sabes? Na vivenda situada a carón reside unha familia que se dedica á recollida de chatarra. Foi precisamente a máis pequena quen alertaba dun forte cheiro a queimado. Y la niña nos avisó de que olía quemado, salimos afuera y ya vimos todo quemado, todo ardiendo, un fuego enorme, saltó todo y sospechan de que, bueno, fue un bidón de gasolina, intencionado. Hai unha investigación en marcha para determinar as causas que originaron este incendio, pero a familia contábanos esta mañá as súas sospeitas. Tenemos sospechas, aunque la niña no puede decir claramente qué fue, tenemos amenazas de hace tiempo de varias personas y las ruedas las pincharon varias veces, es un acoso constante. Aseguran que recibiran ameazas e di que non é a primeira vez que sofren danos na súa propiedade. Nos pincharon varias ruedas del coche, nos atacaron directamente al coche, ventanas rotas,
más cosas, intentaron varias veces quemarlos ya, este sitio ya fue varias veces intentado quemar, no lo dieron y ahora vinieron con un bidón de gasolina. Agora queda aclarar se o incendio foi ou non intencionado, mentras a familia fai balance das perdas que sufriron neste incendio que, por sorte, non deixa feridos. Non sabemos se van repetir estas imaxes da tremenda salaviada de onte no Alto do Faro en Chantada, pero esta tarde volve o aviso meteorolóxico por treboadas na provincia de Ourense e no sur da de Lugo. Axiña imos en directo a Monforte e lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. A Garda Civil prendeu dúas persoas que presuntamente estaban roubando cable nun parque eólico en Muras. Os axentes sorprendéronos levando o material a plena luz do día. Estaban collendo o cable do interior dos muiños de vento e meténdoo nun furgón onde acumulaban uns 500 kilos de cobre. A empresa eléctrica xa denunciara o roubo de cables semanas antes, polo que os investigadores xa lles seguían a pista aos ladróns. É a terceira operación relacionada coa subtracción de cobre na provincia de Lugo este mes de abril. Din as previsións que esta tarde vai estar marcada de novo polas treboadas, sobre todo nas provincias de Lugo e Ourense. Despois das fortes salaviadas de onte, hoxe volve estar activado o aviso amarelo. Xoel. Sí, un aviso, Raúl, que se activa a partir das 3 desta tarde por tormentas tanto nesta zona do sur da provincia de Lugo como tamén na área de montaña e en toda a provincia de Ourense. Aviso que activa tanto Meteo Galicia como tamén a Axencia Estatal de Meteoroloxía, que suma ademais outro aviso por choivas nas mesmas zonas. E desta hora as nubes que poden intuir tras de min aquí en Monforte son as que anuncian a posible chegada deses trebóns que poderían deixar choivas ocasionalmente tormentosas, acompañadas ademais tamén de saraiva ou fortes refachos de vento. Esa posibilidade de tormentas, ese aviso vaise manter activo durante toda esta tarde, tamén durante parte da xornada de mañá, logo dun domingo, como dicías, que deixou imaxes impactantes de fortes saraivadas e tamén máis de 1000 rayos na nosa comunidade. Por iso, de cara a esta tarde, tamén durante a xornada de mañá, moita precaución, sobre todo nas estradas. Este é un mapa que nos representa os raios caídos no día de onte, máis de 1000 raios, e, como digo, algúns destas treboadas iban tamén con Sarabia. O aviso amarelo por treboadas localmente fortes está activo ata as 9 da noite no interior de Galicia, polo que é probable que se repitan episodios como os vividos o domingo. Así estaba a estrada que vai de Chantada a Rodeiro á altura do Monte Faro. Eran alrededor das 7 da tarde e nuns minutos a vía quedou cuberta por unha capa de graínzo. O tráfico estivo parado durante media hora. Houbo totales de precipitación de 60 litros por metro cadrado. Máis salientable é que de esos 60 litros, 30 caeron en media hora. Isto dá idea do carácter tormentoso. Vivíronse situacións similares noutras vías como a autoestrada Santiago-Ourense. A altura de Piñor e Cea tamén tiveron que parar os vehículos polo pedrazo. A inestabilidade debido á presenza de aire frío nas capas altas da atmosfera manterase ata o mércores. Concretamente, por exemplo, a provincia de Ourense, sur da provincia de Lugo, en fin, todos estes días hai que estar moi pendientes, especialmente polas tardes, porque cando pode haber estos episodios de treboada. Exactamente o punto e a localidade onde van caer as treboadas non se pode decir, pero que non nos collan por sorpresa. As previsións de Meteo Galicia apuntan a mellora da situación o xoves, cando tamén subirán as temperaturas. 27 cociñeiros compiten hoxe na Coruña por facerse co título da mellor tortilla de pataca de Galicia. A batalla culinaria celébrase no Centro Integrado de Formación Profesional Paseo das Pontes e supón ademais un plus de aprendizaxe para os seus alumnos. O campeonato reivindica o produto autóctono e eleva un prato tradicional como a tortilla á categoría de gourmet. Os fogóns do Centro Integrado de Formación Profesional Paseo das Pontes prendéronos os gañadores de outras edicións como Ramón Rodríguez do restaurante O Cabo, que amosaron a súa técnica na elaboración dun prato tradicional identitario que potencian desde a chamada revolución da tortilla gourmet.
Y este movimiento busca eso, enraizar con la buena patata gallega que se fríe, a diferencia de otros lados de España donde se confita, una tortilla con buenos huevos gallegos y abundante cantidad de huevos que es determinante, que esa tortilla sea jugosa y que esa tortilla refleje lo que es la naturalidad, la inmaculabilidad de dos productos, como es en Galicia, que la tortilla no suele llevar cebolla, que sabe a patata y huevo y consigue la máxima expresión. Estas actividades pues, son que a idea de que digamos difusión ao centro, que digamos difusión a dous produtos como son a pataca de Galicia e o ovo de Galicia, e aos alumnos tamén nos vai favorecer na súa formación e ao mesmo tempo de intentar integrarlos nun mundo real de traballo. Ás 11 da mañá os 27 participantes no certame puxeronse mans á obra para elaborar as súas propostas. Yo hago la patata en freidora, por ejemplo, como muchos en Betanzos, porque es lo más rápido. Preferimos la patata, le damos un último toque al pedir, se hace al momento la tortilla y los huevos, buenos huevos, patata bueno que neve cuando se puede, claro. Hacerla con mucho cariño, básicamente, ¿sabes? No hay ningún secreto especial, usar una buena patata, un buen huevo. Influye muchas cosas. La dedicación de todos los días, el sacrificio, la perseverancia, aprender de los demás. A mí me gusta primero añadir la sal a la patata ya pochada, el huevo no me gusta batirlo, sino mezclarlo con la propia patata pochada. Entonces no es ningún secreto en concreto, sino que es la experiencia. Hai propostas de todo tipo, ousadas como a de Teo, que lle engadiu croissant, e outros xogan con xamón, o pemento ou o chourizo e mesmo os lagostinos. A técnica no laminado da pataca, o sal en cru ou non, o punto de fritido e o tempo de selado marcan despois a diferencia. O gañador coñecerase esta tarde e clasifícase ademais pro Campeonato de España. Condutores que circulan a cotío pola Costa da Tapia en Cambre denuncian o mal estado do asfalto. Din que se ven obrigados a esquivar as fochancas para evitar danos nos seus vehículos. Conducir pola Costa da Tapia na parroquia cambresa do Temple converteuse nunha auténtica xincana. Una imagen vale más que mil palabras, ¿no? Está la verdad que fatal. Subiendo y bajando, da igual. Aquí todos los días está así, lleva un montón de tiempo con los baches. Salteando todos los baches. Esquivar un poquinho, apartar un poco de ellos. Que da vergüenza pasar por aquí. Tienes que andar sorteando todos los baches, es horrible. Un problema que non só afecta á comodidade ao volante, senón que supón un risco para a seguridade viaria, sobre todo para os que circulan sobre dúas rodas. É un perigo andar, eu teño que andar mirando todo o tempo para non caerme. Cada 2 por 3 aparecen unos baches, unos socavones de 30 o 40 centímetros, que eso, tú pisas allí, es terrible. Se metes a roda podes caer tranquilamente. A isto súmase tamén a frustración polas reparacións temporais que, segundo contan, apenas aguantan unhas semanas antes de que o firme volva a deteriorarse. De vez en cuando van poniendo parches tal y van tapando un poco, pero después ya pasan 2-3 semanas y se vuelven lo mismo. Por todo isto, cualifican esta estrada que vai desde a Ponte do Burgo á Nacional Sexta como incómoda, perigosa e tamén prexudicial para os seus vehículos. Estropeas las ruedas, estropeas todo. Y yo paso todos los días, 4 veces. Nada más que los neumáticos la amortiguación, pero bueno, el día a día. Todos amosan o seu malestar, pero algúns tamén o seu optimismo. Por aí por Cambre vi que lo están asfaltando, así que supongo que tarde o temprano llegarán por aquí tamén. Conclúen con que o estado do asfalto non é só unha cuestión de confort, senón tamén un factor clave na seguridade viaria. En a parroquia Redondelá de Cedeira na Portela queixanse pola reforma da ponte sobre as vías do tren próxima á vella estación. Din que parece unha pista de karts ou unha montaña rusa e que lles prometeran que ia ter 2 carrís e 2 sentidos de circulación e finalmente só quedou con un. A ponte chama a atención a simple vista, as súas curvas, o seu trazado sinuoso e os robustos muros que separan a calzada das beirarrúas. No proxecto que se presentou no Concello e nos paneis explicativos, os representantes de Adif prometeran que o novo vial ia ter 2 sentidos de circulación e agora apenas cabe un coche.
Antes tiñamos unha ponte de 6 metros de ancho, nos prometeron unha ponte de 8 metros con 2 carrís de circulación e mandaron unha infografía onde está exposta no Concello, a infografía onde figuran 2 carrís de circulación. Resulta que nos atopamos con que non estábamos contentos porque mirábamos que a ponte tiña 8 metros de ancho, pero logo nos montan estas barreiras de 1 metro cada unha a cada lado, donde ao final nos queda restringido o carril de circulación a 4 metros. Non vimos a obra como iba indo hasta que puxeron estos muros ao lado, que achican completamente a vía. Entonces isto non é que solo non cumpran o que prometeron, que era poñer dous carriles de acceso para que podan pasar un coche con outro. Pois aquí apenas pode pasar un coche, un camión, sino que os servizos de ambulancia, en a serie de que hai un incendio nunha casa, como pasan por aquí. E aquí o que fixeron é unha S. Ali arriba podese ver que iso ven unha lixeira pendiente por aí abaixo. Se ves un pouco despistado, por exemplo, de noite, podes pegar perfectamente contra a esquina dali da curva, non? Adif precisaba elevar a ponte para que coubesen todas as catenarias por debaixo, pero a ponte non se axusta ao proxecto prometido. Sentido ter unha ponte con 2 beirarrúas cando o resto da carretera non ten beirarrúas. Que continuidade lle damos a estas beirarrúas? Terminamos ali ao final das beirarrúas e tropezamos con 2 muros. Que sentido ten isto? Na zona xa houbo un accidente grave hai escasos días. O que máis enerva a estes veciños é que a ponte está agora moito peor do que estaba. Pensar que unha ponte que levaba aquí uns 60 anos estaba mellor do que temos actualmente, pois dá un poquinho de vergoña. Xa teñen máis de 1.200 sinaturas e contan co apoio da alcaldesa e van a pedir o resto dos partidos políticos. Pois así rematamos este primeiro Galicia Noticias da semana. Quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Moitas gracias pola compaña e moi boas tardes.